fun a ver este Mini que estaban facendo en Porriño. E volvín de Porriño co coche ao lombo. Pois este coche, despois de moito buscar, buscaba unha unidade que non estuvera moi oxidada e atopei na zona de Lugo. Se fixo dende cero, botei con este coche 4 anos. Traballan todo con pulgadas, entonces hai que comprar ferramenta en pulgadas, as medidas todas veñen en pulgadas. Ten a caixa de cambios debaixo do motor, entón o que é o motor en sí sería algo similar, pero a caixa de cambios e o sistema de embrague pois é un pouco peculiar. Isto é un coche que pode haber perfectamente 30-35 mil euros facilmente, pero bueno, podes gastar o que un queira gastar, Nunca sabes que te pode facer. Te tira para un lado, tira para outro, ten un autoblocante moi tarado. Se estamos falando de 110 cabalos ou 120 que poderías chegar, e recortando peso podes andar nos 600 kilos, a relación peso-potencia é buenísima. Non sei, podemos andar en torno aos 6-7 segundos. Era o máis parecido a ser piloto do Mundial de Rallys. É unha experiencia brutal, porque ver aquelas carreteras cheas de xente, os accesos aos tramos, como te recibe o público, o cariño que te teñen.